A viaxe destas zocas comeza entre Alfoz e Mondoñedo e remata en Holanda. O seu autor, Alberto Geada, di que as cidades de Mondoñedo lle van reportar o maior recoñecemento que un zoqueiro pode ter en vida. Son un encargo do Klompen Museum, referencia internacional na exhibición de zocas, con máis de 2000 pares de 40 países. Holanda é o mega máximo da zoca. O sitio, digamos, donde venden cerca de 2 millóns de pares ao ano, e con esa cantidade xa podemos dicir todo. Eles me dixeron que querían unha peza altísima de tacón e coas características das que lle preparara a Manuel Bolaño para o desfile, que mide 28 centímetros de altura. Conseguir un toco de madeira bastante grande para labrar esta peza, pois xa ten mérito tamén, porque imagínate, a peza tiña que ser máis grande que isto, porque logo se fende a madeira á mitad e salen estas dúas pezas. Segundo explica Alberto Geada, o valor desta peza máis aló do prezo de venda que non desvela reside tanto no exclusivo do deseño como no difícil que foi traballar con elas. Na súa elaboración investiu todos os coñecementos adquiridos nunha vida dedicada a un oficio que herdou de seu pai. Está todo traballado sin ningún tipo de mecanizado, coa brosa, coa aixola, cos trades, coas yergas, e acabar un acabado final pois en estas condicións, con estas dificultades que ten esta peza fural adentro, porque casi non hai ferramenta que entre aquí dentro, entonces sí que ten un gran valor. E ten que ser de bidueiro, damieiro ou de outros árbores. A máis común e que máis lles gusta aos zoqueiros ao largo da historia pois é a madeira de bidueira, e logo tamén ten non fende rápido, non? Mantense, e a bidueira pois é un dos árboles máis primitivos, era unha madeira sagrada polos celtas, e eu fai guanacos dela. Estou las destrozando, pero bueno, en cantidades pequenas, non... Mantén clientes que só calzan zocas, pero el soubo mesturar a tradición zoqueira con usos máis modernos. Mira, fai uns anos andaban pola corte, iban dun lado para o outro polo medio da lama e todo tinilado, e agora van para un dos museos máis importantes do mundo do calzado. Quen sabe onde van a acabar as zocas? Creo que o seguinte paso vai ser facer unhas zocas ao pop. Estou no tema. Non sei o resultado final, pero sí que creo que se temos un papá andando en zocas, eu creo que xa hai que quitarse o sombreiro e empezar a saltar, non? Ademais de recoñecemento mundial, asegura que este traballo tamén lle abre a porta a unha colaboración máis estreita coa institución holandesa.